Sí, ceros de televisión. Isto, o mantemento dos servicios públicos que levou a cabo durante este tempo, no 2007 e no 2008, o Consorcio Galego de Servicios de Igualdade e Benestar, que eran servicios atadeos inexistentes e maioritariamente, sobre todo, era unha inexistencia de servicio público como tal. Entón, o que fixemos é tratar de manter eses servizos e trouxemos todas as sinaturas que acabamos 5.540 sinaturas que defenden a existencia destes servicios que realmente eran inexistentes, que non estaban cobertos de xeito público a infancia de 0 a 3 anos, porque a escola pública empezou aos 6, e o mesmo que a atención de persoas maiores, que había moi pouco servicio e que era unha necesidade en toda Galicia de fai anos. E que por fin acadouse, agora coas posibles e potenciais amenazas de que poden desaparecer, pois estivemos pendentes, mobilizouse a xente e acadamos 5.500 sinaturas, cando no Consorcio estamos traballando en 1.100, é dicir, que a sociedade apoia a existencia destes servizos públicos que non deberían de desaparecer. Por diretes. O que vides reclamando é que se manteñan todos os postos de traballo e que se convoquen as oposicións. Sí, bueno, xa como decían as compañeras, estamos ante a entrega de un número importante de asignaturas que veu motivada por as declaracións que fixo o actual presidente da Xunta de Galicia despois de gañar as eleccións, nos casos ponía en dúbida a entrada de xuízo o servicio que estaba prestando a súa eficacia e mesmamente a súa realidade que chegou a declarar que eran uns servicios caros e que estaban burocratizados e puxo en tela de xuízo non só os servicios, senón o seu modelo, o seu carácter público. Ante iso, pois, evidentemente, tuvemos que reasir no sentido que nos parece impresentable que a estas alturas se poña en tela de xuízo un servicio que está prestando consorcio que son necesarios, que son servicios que fundamentalmente prestan as clases sociais máis desfavorecidas en unha época de crise, en todo caso, temos que fazer a administración mayormente a fundar, utilizar, ampliar este servicio. Nese sentido, pois, bueno, pasa por manter o que son os 1.200 e pico de postos de traballo que tendría este consorcio e tamén, bueno, estes manifestos, estes adhesións, estas asignaturas recollen a vontade e a exigencia que se celebren, que se realicen o máis urgente posible a convocatoria da oposición, na medida que quedaron paralizadas como consecuencia de motivacións políticas, non de motivacións administrativas. Parece totalmente impresentable aínda que estas alturas estean sin realizar. Por lo tanto, temos tamén solicitado unha entrevista coa señora conselleira de Traballo e Benestar para que agilice o máximo posible e se realicen estas oposicións para que, por menos, teña a oportunidade, a posibilidade de que os 335 traballadores e traballadoras que xa non son día pasar unha oposición, pois teñan un traballo fixo e se teñen a sorte de aprobar este sistema selectivo. A todo día de hoxe non se nos dou esta entrevista, ten vontade de darla, segundo evidentemente o seu gabinete, pero que está sumamente ocupada e que será unha prioridade, pero, bueno, isto tamén ven a demandar que non podemos agardar máis, non se pode demorar máis esta entrevista, xa que a incertidumbre que teñen neste caso os traballadores e traballadores respecto do seu proceso selectivo e mesmamente o futuro do consorcio como servicio público, eso para prestar os servicios que son fundamentais para o noso país, non pode estar en tela de xuízo e non podemos descoñecer cal vai ser o seu futuro. Desde a CIGA, pois, temos que dicir que calquer solución, evidentemente, ten que pasar polo seu mantenimento, por prestar os seus servicios, independentemente que as grandes escolas pasen a unha educación, pero que sí é certo que o seu modelo creo que se contrastou, que ten unha gran satisfacción no que é a comunidade que é beneficiadora deste servicio e que, por tanto, en un concepto se pode poñer eso en cuestión, ese modelo de parella educativa, ese modelo que evidentemente está inserido na nosa realidade, e ese modelo que ten que facer extenderse, aínda que dependa, que nos parece ben, que dependa da Consellería de Educación, pero ten que se manter os postos de traballo e ten que avanzar na medida que se deben prestar eses servicios a total a población que teña nenos ou nenas de